Vamos comezar xa este acto de clausura. Simplemente, bueno, pois creo que antes de nada creo que nos deberíamos dar como un fuerte aplauso para todos e todos. Bueno, sabemos que foi unha xornada intensa, entonces nada, agradecer, como dixemos a mañá, primeiro a mocidade por ser parte activa e implicada nestas actividades, ao profesorado tamén por esas labores que fan, ao xurado que está aí pendiente, os técnicos de sonido que tamén colaboran e bueno, a xente do Servicio de Normalización Lingüística e as autoridades que fan posibles estes programas. Entonces nada, vamos a ir rápidamente. Quero un forte aplauso para Alicia Padín, a técnica de Servicio de Normalización Lingüística de Ribeira, a Bea Pica, y Esther Leira, técnica de Servicio de Normalización Lingüística de Pontevedra. Por favor, los tres. Bueno, como anfitriona, vamos a dar paso a Alicia Padín para que nos diga unas palabriñas. Moitísimas grazas. Levo todo, así sempre. Pero que facedes moi ben. Enhoraboa a todos, a todas. Moitísimas grazas. Estou encantada porque escoitei da voz de moitísimos dos rapaces e rapazas que concursastes e máis doutros que viñeron mirar, que para o ano queredes participar de novo. Enhoraboa. E enhoraboa tamén a organización do Club de Galaxia. Que somos todas, pero hai moita xente que está detrás. Que debería estar arriba a ese señor que pasa por aí, que tono. Grazas, tono! O que facemos é argumentar, refutar é a conclusión. Cal é a conclusión de todos estes días? Falar galego, moi ben. Falar galego, pero porque non podemos, creo que fomos o máis máis apertura posible, fixemos todo o posible porque estivesedes cómodos e cómodas, foron días intensos, e foi un placer tervos a todos e todas aquí. Para o ano máis e mellor. Moitas gracias. Vale, vamos a invitar ao jurado que suba tamén aquí arriba. Entón, damos un forte aplauso a Ramón Mortales, Isaac Campos, Lucía Pernas, René Souto, Emanuel Barrio, todas as persoas membros do Club de Debate da Luz. Por favor, un forte aplauso. E, bueno, agora, sen máis demora, Lucía, presidenta do xurado, vai a proceder a facer a lectura da acta. Acta e os carteles Dos premios. Non hai premios. Vale, espero que vos gustará moito o día de hoxe e que, bueno, polo menos aprenderedes algo e, bueno, que dixo antes a miña compañera que teñades ganas de volver e de falar galego, sobre todo. Bueno, ahora vou comenzar a dicir todos os equipos, a puntuación que tedes e, en último lugar, direi que se clasifican para a final. Vale, en primeiro lugar, o IES SEOANE 1 tivo unha puntuación total de 207 puntos. O equipo B, o CPR Galaxia, tivo un total de 264 puntos. O CPR Calasancio 2 tivo un total de 187 puntos.
OIS Breamo un total de 222 puntos. OIS Telleiras 4, 213 puntos. UIS Luis Seoane 2, un total de 257 puntos. Por último, OIS Telleiras 5, 213 puntos. Polo tanto, pasan á fase final os equipos, primeiro, Galácticos, en segundo lugar, OIS Luis Seoane 2. Entón, por favor, que suba o Instituto Luis Seoane 2, que lle vai entregar o premio a Adela Pita. Bueno, o profe e a profesora tamén pode subir, evidentemente. Bueno, que suba, que suba. Por favor, manteñedos aí. Moi ben, pois agora que suba o equipo ganador que quedou en primeiro lugar, que son os Galácticos, e que lle vai entregar o gran premio este rei. Bueno, que suba o profe. Imos a hacer unha foto de familia, toda a xente que está aquí arriba, tanto as técnicas do Servicio de Normalización de Atención Lingüística, o xurado e a xente de organización do grupo. Equipos, nada, deciros que esperamos que o ano que ven